Moitas gracias, Mene, por atendernos. A mí se me ocurría compartir para intentar que chegue o mensaxe que poidamos evitar, eu digo, de que da desfeita que pretende na zona de Doade con esa mina. E eu che pregunto, por que esa mina non se debe de facer? En primeiro lugar, aquí xa fai como 50 ou 60 anos hubo unha mina, e a min unha veciña, Lucinda, vale, que agora está en Pontevedra, pois está maliña, ensinoume como quedou o monte dende arriba, que está detrás da miña casa, a la arriba, ensinoume enfrente como quedou o monte. Ali non hai nada, non hai nin arbusto, nada, solamente está a erva e nada máis, nin árboles, nin nada, e vese perfectamente a loma ao redor como está todo, o sea, ao redor da vegetación, e aquela zona non. Por qué? Porque quedou totalmente envenenada. Aquí o problema, como sempre, o primeiro que unha mina destrui é a agua, porque necesitan millóns e millóns de litros de agua constantemente para poder sacar o mineral que queren. Teóricamente o que máis queren é o litio, pero aquí en Doade temos litio, temos wolfram, temos estaño e outras cousas, porque aquí xa che digo, hubo mina e a xente sufriu, vale? Eu vivo, merquei unha casa, eu son de Madrid, hasta os 19 anos estive en Madrid e voltei a terra dos meus pais, que eran galegos de nacimento. Pois merquei aquí unha casa e xusto a miña casa está en riba dunha rocha nai, xusto abaixo hai unha rocha nai, está xusto na vertical, na esquiniña da perforación da mina. Entón, esas detonacións, esos movimentos que van facer a 300 a 600, non sei cantos metros, mogollón de metros de profundidade, vale? Eso solamente para perforar se estiveron facendo porque hubo un fallo moi grande do pobo. Hubo unha reunión na que asenteu moi pouca xente e deulles permiso para facer as prospeccións que son cando meteron a ver se había. E ali viron que sí que había cousas que lles interesaban, vale? A partir de aí empezamos, hubo unha reunión aquí no 2013 e no 2020 conseguimos, porque 2013 xa fai moito, xa non me acordo nin o que pasou, pero foi reunión referido tamén a mina, aparte de cousas culturais do povo, pero no 2020 conseguimos que non se fixera mina. Por que? Porque non tiñan o estudio medioambiental, vale? Presentaban pola cara o proxecto a Xunta e non lle deixaron facer porque faltaba iso. Agora, si fixeron un estudio medioambiental que non se sabe moi ben o que é, pero que sempre sabedes como é o tema da política e máis a política da Xunta de Galicia. Xa non digo o goberno que este, digo da Xunta de Galicia, vale? Porque teóricamente somos todos. Bueno, o caso é que no momento que se poñan a perforar para empezar a facer eso, a miña casa vai tremar. E como a miña, as da contorna. E ademais é que unha vez que fagan eso, as aguas van a ir contaminadas porque hai as balsas de decantación que deixan todo o resto que non lles interesa. Todo eso está cheo de líquido, de agua. Esa agua está radioactiva, porque hai moitísima radioactividade abaixo. Isto non o digo eu, o dixo o señor Emmerman, un científico americano que estuvo aquí dándonos unha charla fai non moito, 2 ou 3 anos, non, o ano pasado creo que foi. Estivo aquí con nós e se te pone os pelos de punta como o que fan. E as minas despois van se destrozan todo, pero o problema é que nos envenenan. Todos vivimos da agua do monte, todos, aquí en Doade, vale? Vivimos para todo. Eu collo do manantial que teño perto da miña casa, collo agua, é a que bebemos, é a que cocinamos e todo, vale? Eso é o primeiro que se envenena, pero aparte xa digo, a casa miña, cando empecen as perforacións vai tremar, é de pedra. A cimentación non hai, é pedra, sobre pedra. Entón, que vai pasar? E como a min, a moita xente de aquí lle vai afectar. Con moitas gracias pola explicación. No, espera, que non te digo máis. Non é afecte a Doade nada
nada máis que seamos No, aquí. me imagino. Son Doade, Avión, Cerdedo, Cotobade, Soutelo de Montes, e toda a agua que ven e que leva nos ríos, todo eso vai levar toda esa radioactividade, todo ese veneno de restos das perforacións. O sea que é unha tolemia que a estas alturas se fagan ese tipo de menas. E nos tocou a China, pois esperemos que non caiga aquí a China. Temos que evitalo porque solamente decir nós non somos dueños do que nos rodea, disfrutámolo. Eu penso que a nos obriga é a lo menos deixalo, se non mellor, igual que nos lo deron. Gracias, de verdad. Exactamente, hai que pensar sempre os que veñen. Gracias. Moitas gracias a ti.